Pleno de vitorias na Primeira Galicia, Puebla, Unión, Esteirana e Valiño deixaron a súa pegada lonxe da súa casa para rematar a xornada sumando 3 puntos. Boas sensacións dos equipos da comarca marcados no grupo Costa Santiago da Primeira Galicia nesta 29 xornada. O Puebla impúxose con relativa facilidade ao Flavia, o Unión fixo o propio na súa visita ao Tordoia, a Esteirana superou a Igualada e o Valiño bateu un rival directo pola permanencia, o Estrada. O Puebla e o Flavia víronse as caras sobre o verde municipal do Souto, onde os do Barbanza amosaron a súa superioridade. O dominio visitante reflectiuse no marcador no minuto 23, cando Xosé Parga inaugurou o marcador. Xa pasada a media hora de xogo, no 37, Jonathan Cendón ampliou a renda, 0-2 co que se chegou ao descanso. Tras o paso por vestiarios, o Puebla mantivo o pé no acelerador e no 81 o electrónico marcaba o 0-5. Nos últimos minutos, o Flavia fixo o tanto da honra para deixar o 1-5 no marcador. Vitoria do Puebla, que segue a ocupar postos de promoción de ascenso ao ser terceiro e ten pisando os seus talóns o Unión, cuarto. Os rianxeiros seguen gañando e suman xa 6 xornadas de máis de 3 puntos. Os vermellos visitaron o Manuel Juncal, onde se viron as caras co Tordoia. Xa na primeira parte, o Unión deixou o encontro encarrilado, xa que no 27 Pablo Reboiras adiantou os barbanzás e no 39 Cristian Vicente puxo o 0-2. O Tordoia intentou reducir distancias sen éxito e tampouco foi quen de deter a ofensiva dos de Asados, que no 64 xa gañaban por 0-3 grazas ao gol de Sergio Nieto. O marcador non se volvería a mover, polo que Unión segue a gañar para apurar as súas opcións de coarse na promoción de ascenso, que ten só a 2 puntos. A Esteirana volveu a gañar e suma xa 2 vitorias seguidas despois de impoñerse a Golada no Hospitalillo. A primeira parte estivo protagonizada pola igualdade, en onde se celebraron goles, aínda que si chegaron no segundo tempo. Apenas 2 minutos despois da continuación do choque, Elías Russo puxo o 0-1, tanto que foi rapidamente igualado pola Golada. Sen embargo, no 51, Brais Romero bateu novamente a portería dos locais para adiantar novamente os de Muros. O Agolada tentou poñer novamente as táboas, pero no 81 Elías Russo ampliou a vantaxe da Esteirana, unha 3 final que lucía o marcador tras o subillo do árbitro e que coloca a Esteirana no 11º lugar. E o Valiño acumula xa 3 vitorias seguidas e colle 4 puntos de marche co descenso. Nesta ocasión, os de Cabo de Cruz superaron a un rival directo pola permanencia, o Sporting Estrada. Sen embargo, non foi un encontro doado para o Valiño, xa que se viu obrigado a remontar. No 23, os locais puxeronse por diante e tras o descanso, a vantaxe pasou a ser de 2-0. No 68, Madiop non perdoou e acurtou distancias. O Valiño seguiu insistindo e no 88, Madiop novamente vestiuse de goleador para igualar o choque. E no engadido, concretamente no 96, o dianteiro firmou o seu particular hat-trick para darlle a volta ao partido e levarse os 3 puntos que afastan un pouco máis o Valiño do descenso.